A Deputación convoca a 33ª Copa Deputación de Fútbol con 24.000 euros en premios. Reunirá un ano máis os equipos gañadores das copas oficiais organizadas nas 4 grandes zonas da provincia: A Coruña, Ferrol, A Costa e o Sar. Chega unha nova edición da Copa Deputación de Fútbol. O ente provincial destina nesta 33ª edición 24.000 euros en premios nun torneo asentado no calendario deportivo e que reunirá aos campións das copas oficiais organizadas pola Futgal nas 4 grandes zonas da provincia. Contará coa participación masculina e feminina e cuxos encontros se celebrarán en formato de sede única ao longo de 2 xornadas, unha para as semifinais e outra para as finais. O sorteo para o calendario definitivo da competición terá lugar o vindeiro martes 17 de xuño na sede da Deputación. A distribución dos premios será de 5.000 euros para os equipos campións, tanto masculino como feminino, 4.000 para os subcampións e 1.500 para cada un dos conxuntos que queden eliminados en semifinais. Con esta convocatoria, a Deputación da Coruña apoia o deporte base afeccionado favorecendo a práctica deportiva en igualdade e a participación de clubs de todos os lugares da provincia.